Ola, hoxe queríavos comentar unha expresión que eu estou comezando a usar con máis intensidade e frecuencia, que é moi galega e, sen embargo, está desaparecendo, que é dar xeito. Eu uso tradicionalmente, por exemplo, para a roupa, non? Podo dicir, esta camisola dame moito xeito e é algo que escoitei de miúdo e, por tanto, sáeme bastante natural. Sen embargo, noutros contextos, como, por exemplo, para se vou ver alguén pola noite e quero dicir que venme ben, si, venme ben hoxe ás 10, pois penso que tamén teríamos que sustituir por dame xeito ou dame moito xeito. Que dame, combinamos para as 10, si, dame moito xeito.